Señoras e señores, benvidos a Santiago Sí, e non teño nada máis que decir que, con todos vostedes, Víctor Mosqueira. Benvido, Víctor. Gracias. Sempre fago unha introducción, non da xente, do que ven falar, pero ao final, hoxe pensei que o mellor é dicir, xa pasaron 25 anos. É verdad. Non hai que tomarse moi en serio, non? Non, é verdad que non sei, non me parece increíble, quer dicir, demasiado tempo me parece, non teño idea de que sea tanto, sabes? Porque ás veces eu digo que a mí o que me fan maior son os fillos dos amigos, non? Non, pero tamén estas trayectorias son o que de repente dis, ajá, xa levo 25 anos da miña vida invertidos. Sí, sí. Eso me pasaba. Hai unha vez un chaval a vernos e díxome que o seu avó o levara de pequeno a vernos e o seu pai tamén. O sea, 3 generacións que nos seguían. Claro. Isto cando actuábamos nos pubs e tal. Mira, ti levar os nenos tamén. Os pubs. Estamos a falar de Mofa e Befa, que están a celebrar o seu 25 aniversario. Evaristo Calvo e Víctor Mosqueira. Moita xente, bueno, en xeral no mundo da arte, crea cousas como para a posteridade, non? Vou facer isto que me vai encumbrar, vou facer esta película. Ao final vos levades, eso, un cuarto de siglo, un cuarto de século aí traballando, pero supoño que cando naceu Mofa e Befa, moi en serio non vos tomabades, non? Non, era divertimento puro e ganas de dicir cousas así dunha maneira moi pobre, moi perralleira, porque tampouco había moitos máis métodos, que logo acabou sendo o selo da casa, pero realmente era divertirse. Des 90. Que che vai dicir? Moito se fala dos 80, non? Sí. Sobre todo a xente ten os 80 como hipermitificados, que eu lle digo, a ver, eu tampouco era moi maior nos 80, non? Pero no 83 tiña 10 anos, aínda teño así un pouco de recordo dos 80. E sempre digo, non era para tanto a cousa. Bueno, tiñas 10 anos, eu tiña 18. Claro, xa. pero os 90 sí que tamén eran moi salvaxes. Os 90 eran, si, políticamente... Nesta cidade eran moi salvaxes. Eso de políticamente incorrecto, Claro. Pero todo era así. Eu creo que hai cosas que facíamos naquela época que non creo que agora nos deixaran facelas así tan alegremente. Bueno, non sei se falamos en algunha ocasión. Hai un espectáculo en concreto que digo que a día de hoxe sería impensable facelo, que era Amén das Marías. Ah, sí, sí. De María Pujalte e María Bouzas. Sí. Amén hoxe en día sería impensable. Sí. O sea, montaríase, retrocedimos nestes 25 anos. Sí, creo que hai un exceso de proteccionismo ou algo así, non sabes? Como aquela cosa que se decía dos rapaces dos 60, dos 70, que andábamos a pedradas, que, sabes, que non... bueno, sí, a veces levabas un golpe e tal, pero agora hai un exceso, agora os nenos pobriños non poden facer nada, aparte que hai menos nenos, non? Creo que hai demasiada intervención todo se toma como a mal, non? E cando realmente esas cosas tamén se facían con ánimo de provocar, de divertir, pero, vamos, a resposta que hai agora, vamos, me parece excesiva, non? A xente non ten humor realmente. Non ten humor. Non sabe levar as cousas. E o vos humor evolucionou cara ao políticamente correcto ou seguides sendo uns enfáns terribles? Bueno, nos gusta dicir as cousas de moitas maneiras, as claras, e tamén, sabes, un pouco como máis literariamente, por decirlo de alguna maneira, e sobre todo procuramos exprimir o cráneo para decir, ai, que non me podo cabrear porque me dá risa, non? Con isto que acaban de facer. Esa é un pouco a idea, non sabes? Elegancia non é a palabra no noso caso, evidentemente, pero sí hai un certo cuidado a hora de mandar a mensaxe, de transmitir a mensaxe. Vos fixechedes nestes 25 anos de carreira, sobre todo, podo dicir, dende a última década, ou mellor un pouquiño máis, fixechedes algo que para min é moi interesante, que converter certas
certos temas inaccesibles e incluso divertidos. Estou a pensar en Shakespeare, estou a pensar en toda aquela parte, como se chama? Aquela que era como do século de ouro, todo aquela Bobas e galegas. Bobas e galegas, agora Os con románticos, os románticos, o período romántico. agora falaremos da filosofía, e todo isto disfrazades como, estamos facendo 4 tonterías, pero de fondo hai moito traballo. Sí, sobre todo neste último espectáculo, a verdad que aí xa... Aí se diz, ai, están maiores. Sí, como nos queda como... hai un pouso, non? Tedes un fondo didáctico, sempre. sí, non? En todos os espectáculos de Mofa e Befa hai unha pretensión de didáctica, de enseñar. O que pasa é que sempre son fracasos. Sempre non sei como nos arreglamos, sempre son fracasos. Pero isto é como a metadidáctica, non? Porque vos tedes un espectáculo non que se trata de ensinarle a xente algo, ao final é un fracaso, pero realmente estades mandando unha mensaxe e dando coñecemento sobre. Sí, o sea, realmente, por exemplo, ti querías saber o que era Shakespeare, eso que estaba feito de as personaxes máis descoñecidas dos espectáculos de Shakespeare e ese tratamento, bueno, tamén estaba Kiko aí, que ten un verbo, bueno, e ao final realmente acababas aprendendo, así te decía, pois, ai, mira, non sabía que Shakespeare tal cousa, tal, e é certo, e logo que ten que ser divertido, porque nos divertimos moito facendo. E eu sempre dixen, se nós nos divertimos, o público tense que divertir. E se vos non vos divertirades, pechabades. Pechábamos o chiringo, claro. Sí. 25 anos, e para celebrar 25 anos, pois hai moita xente que fai os seus mellores momentos, non? Vos xa fixechedes de todo. Nós xa fixemos os mellores momentos. De todo. E entón montachedes un espectáculo novo que estades aquí en Compostela o 24, 25, 25, 26 e 27. 4 días no Teatro Principal, non? 4 días de Mofa e Befa, eu sempre digo, hai compañías, por eso, se queren ver a Mofa e Befa, sempre digo que hai compañías, soen ser, sen desprezar en ninguna, hai como 2 ou 3 privilexiadas, un son Mofa e Befa, outros son Boadora, que podense permitir o luxo, porque o público responde de estar 4 días en cartel. Isto está moi ben facelo con eles, pero hai que facelos con todas as compañías, porque as compañías deberían estar como mínimo 4 días, ou unha semana en cartel, pero bueno, 4 días, que dame rabia ao final pensar, que guai, están 4 días, pero isto debería ser algo que se repetira en todas as compañías. Sí, elevar os rapaces, o teatro... Cranios privilexiados. Cranios privilexiados. Crítica da razón perralleira. É o novo espectáculo de Mofa e Befa, como dicíamos, estará do 24 ao 27 de xaneiro no Teatro Principal. E hai que ir velos, porque isto é, pois, a filosofía, o xeito de Mofa e Befa. Sí. Porque neste caso sodes Mofa e Befa. Somos Mofa e Befa. Realmente o espectáculo é a presentación, é unha presentación editorial dun libro que escribiu un gran filósofo galego que casualmente é o pai de Mofa e Befa. Ajá. Porque non sabíamos a toda agora, ou xa tiñamos novas do pai de Mofa e Befa? Salía en algún espectáculo, pero non sabíamos que era filósofo. Pero non sabíamos que era filósofo, nin nós tampouco. Vos tampouco, pero... Pero resulta que sí, e que escribe un libro que é a Crítica da razón perralleira, e entón nós vamos a vender, somos uns vendedores de libros e intentamos poñer exemplos e explicar en que consiste a filosofía e a importancia da filosofía, por que hai que estudar a filosofía, e todo eso dunha maneira moi divertida. Bueno, sale Sócrates, Descartes, Voltaire, as típicas galerías de monstruos que... A filosofía está de moda, Está de moda porque a queren quitar do plan. Claro, está de moda, refírome, está de moda dun punto de vista reivindicativo, porque a queren quitar, porque hai xente nova que está a facer cousas moi interesantes sobre filosofía, hai unha revista aquí en Compostela que se chama Lume, hai uns encontros filosóficos, ao final sí que é un tema de moitísima actualidade. Sí, aquí basta que queiran quitar algo para que a xente... sabes? E realmente vale a pena. Que ten de divertido a filosofía para vos? O sea, a filosofía é unha ferramenta maravillosa para non aborregarte, sabes? Para cuestionarte cualquier cosa. No, esto es así porque lo dice este que sale en la tele, tal. Para non dar dogmas, non? Exacto, porque o ser humano pensa, é unha das grandes características que ten. Por eso estamos onde estamos, non?
E se privas desa ferramenta, faz un robot, o sea, isto é a rebelión contra o non aborregarse, sabes? Porque ao final isto que falábamos antes, non? De que a xente perdera un pouco o sentido do humor en como excesivo proteccionismo. Sí, a verdade. Ao final as respostas de porque sí ou as respostas de porque sempre foi así, Esas non valen, esas non valen. E os nenos, porque sí, vos sabes, bueno, eu cando era pequeno era moi rosmón e ese de porque sí non... E bastaba que decía, pois, ala, veña, non chores, pois agora choro, ou bueno, pois chora, pois agora non choro. Esa rebelión, quero dicir, é parte da condición humana e o de pensar, de facerse preguntas e toda esta xente tan importante, non? en románticos, penso que o texto era de Xan Cejudo, non? Ou parte do... No, texto en romántico, sobre todo, era de Kiko e de Evaristo, e había influencia de Xan. De Xan, había influencia de Xan, vale. Porque Xan estuvera de axudante de dirección un pouco, e, sí, bueno... Pois aí había influencia de Xan. Despois Kiko traballou moitísimos dos textos de Bofa Befa e de Excéntricas. Aquí, ides da man de Carlos Santiago, Pepe Sendón, en canto a texto. Sí. Despois a dirección sí que é de Carlos. Teñen vos que coñecer moi ben a xente que fai os vosos textos, vos collede os textos e acabades convertíndolos en Bofa Befa? No, neste caso, tanto Pepe como Carlos coñécenos desde que empezamos, xa da NASA, e xa traballáramos en Finismundi Circus con eles. Naquela ocasión non fixeran texto, fixeran parte das cancións, Fran fixera a música, e sempre foron moi colegas, non? E isto do mundo de Bofa Befa e todo, e entón entusiasmáronse realmente, porque cando lle dixemos que si nos botaban unha man aí e tal, e, bueno, Pepe escribiu, porque, o sea, isto queda un espectáculo de 1 hora e media, hora 35, depende do inspirados, e Pepe escribiu, pero como para 2, 3 horas, e Carlos recortaba, e entre os dous aí non houve problema ningún. Houve moitos números que quedaron fora, que son moi bons, e, bueno, xa o recolleremos en outra ocasión, pero realmente foi unha montaxe moi áxil aos ensaios e de moita risa, pasamos moi ben. Bofa Befa so de Evaristo e ti, sí. Sí, por ahora. Pero tedes como un amante ou un poliamor aí que non forma parte da parella, que é Kiko. Kiko, sí. E xusto nestes 25 anos, neste espectáculo, renunciades a él. Sí, Kiko decidiu facer outra cousa, a veces facemos cousas así, eu tamén traballo en outras compañías, Evaristo, entón, pois, agora Kiko tocaba... estaba co Valle Inclán, ata aí nada. Sí, pero ten outros proxectos e tal, entón, montamos este, e el vai montar outro, e andamos así agora. O bo que teñen estes 25 anos, insisto, de 24 ao 27 de xaneiro, o novo de Mofa e Befa, que se chama Cráneos Privilexiados, crítica da razón perralleira, pois estará no Teatro Principal. E así como antes pois achegáronse a Shakespeare ou achegáronse os románticos, pois agora achéganse os filósofos. Este tipo de espectáculo que xa sabedes que é unha aposta segura para aprender e, sobre todo, para pasalo ben, ou para pasalo ben e, sobre todo, aprender. Eso depende das intencións de cada un. Digo que nestes 25 anos soubeches tamén moi ben equilibrar este tipo de espectáculos e tamén os textos como máis convencionais, non? O sea, non digo que isto non sexa convencional, pero refírome ás obras de teatro máis... Sí, máis de teatro. Máis de teatro. De teatro, máis teatrais. Sí, pero nos temos que, aparte de facer esas cosas, temos que facer Mofa e Befa, porque donde... Isto sería a cabra tiro ao monte. Exacto, máis ben eso. Pasa que nos poñemos a pensar. Despois de 25 anos hai que pensar, e agora que? Pois agora isto. Sabedes o que me acaba de vir así unha imaxe á cabeza, non? Eu ás veces funciono moito por imaxes que me veñen á cabeza. Este tipo de espectáculos, daquel primeiro Mofa e Befa, non? Daqueles dos pubs, da cociña, os espectáculos aqueles que facíades,
parecedesme estes cantantes pop que foron evolucionando e acaban poñéndose en traxe e cantando xa como máis baladita. Sí, Que non é que deixaran... crooner. Sí, máis crooner, eso. Non é que deixaran de cantar, non é que canten mal, sino que simplemente son conscientes dunha evolución e non podía seguir 25 anos facendo aquelo. Aínda que de cando en vez podedes... Eu creo que sempre hai algo de aquelo, Claro. sempre hai, porque... Se non perdería esa esencia. Exacto, quer dicir, dos materiales cutres, estas cousas, non? Como este biombo de temos, ahora un biombo son tubos de PVC, onde non se ve todo, non ten... Sí, pero non me engañes, quero dicirche, vale, vos tedes ese biombo que aparenta cutrerío, non? Que aparenta. Sí, sempre. Pero vos colledes a un artista como é Natasha Lelenko, Ah. que se encarga de facer... De darlle a arte final, que... Claro, Sí, isto parece fácil, pero faino ti. Que é unha maravilla, o traballo de Natasha é espectacular, o cartel mismo é... O vestiario O tamén, vestiario, a fotografía, o vídeo, dibuxa, pinta, pero... non? É maravilloso, non coñecedes o traballo de Natasha Lelenko, Natasha con H, paga moito a pena, unha artista afincada non é español, non é galega, pero está afincada en Galicia, en Daianos, e fai auténticas maravillas. Maravillas, entón pensamos, nós que somos cutres necesitamos un envoltorio que Pero aparentemente... vos non sodes cutres, é que isto é o mesmo de bobas e galegas. Sí, é un espectáculo feito con almofadas, Sí, pero todo o que se fai con esas almofadas. é que ese é o espírito, non sabes? Darlle volta á cabeza unha cosa cotidiana, de repente, que te suxira. Ten moito que ver co reciclaxe, non? Facemos como reciclaxe teatral. Fuchedes os precursores da sostenibilidade. Hoxe temos connosco no programa Víctor Mosqueira, que ven presentar Cranios privilexiados ou Crítica da razón perralleira, que é o novo espectáculo de Mofa e Befa, que se vai representar aquí en Compostela do 24 ao 27 de xaneiro no Teatro Principal, que son 90 minutos de humor e didáctica, que é unha cousa como moi especial que non vos podedes perder. Facemos un pequeno parón nesta conversa e continuamos a falar con el. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe na Librería Couceiro, como sempre, 3 publicacións recentes en galego. Hola. Boas tardes. Boas tardes. Recentes e que non teñen moito que ver, Non, verdad? pero vou contar unha cousa que me encantou outro día que eu comecei a facer e como ás veces penso que hai que compartir co mundo as cousas bonitas, non? Os pequenos así como xestos, cousas útiles que atopas nas redes sociais, non? E consiste no seguinte: ti colles un bote bello, non? Destos de un bote de que lavaches de, bueno, pues un bote. Sobrou do mel. Que es, por exemplo. E entón colles cinta esta de carroceiro e fora lle escribes bote 2 libros e yo pegas ese bote, non? E entón a cousa consiste, é moi chula, A cousa consiste en, como acabamos de comezar o ano, estamos todos a tempo, a cousa consiste en, por cada libro que leas, vas poñendo €1 nese bote, vale? E ao final do ano, con eses cartos, compras libros. Compras os libros po ano seguinte. Claro, Está ben, sí, está moi chulo. De... Oye, que liches 40 libros ao longo do ano, pois ainda che dá para 2, 3 libros, ou 4 incluso. Sí. Claro, entón, Pois sí. por cada libro €1. Sí, Claro. un xeito, aparte de aforrar, De fomentar a lectura, xusto. Para a lectura do Pois ano eso, seguinte. Pois sí, un parece bote, boa idea. non gastas nada, un bote, unha cinta de carroceiro, libro 2, Bote dos dos libros, €1 por cada libro. Non fai falta especificar o libro que leches, non? Non, hai que non, poñer ti- o lista no non, bote, ti poñes simplemente botalo o euro, cando, claro, o sea, claro. O xesto é para nós. Efectivamente. Botar o euro cando... Eu levo xa €2. Vale, pareceme ben. Claro. Bueno, sí, levar 2 ou 3 está ben, Sí, sí, entón... Teño que metelo, se non teño Pois bote tes que feito, facelo pero... bote 2 libros, faceme unha idea fantástica. Bueno, vayamos o noso que tamén son os Eso, libros. que tamén son libros. Bueno, pois comezamos con Rumores baixo o luar, relatos do lado escuro do folclore, de Tabarés Santellán Brei. Esta é unha Editado por das Volanda. novas publicacións de Volanda, efectivamente, e o que fai o autor, aparte de que el mesmo fai tanto o texto como as ilustracións, que son ben bonitas. Son bonitas e son, eu diría que distintas. Sí. Quero dicir,
Algúnhas, se as colles así, parece un codra piñeira. Eu si collo esta ilustración. Sí. Logo vexo esta, pois non penso que sexan, por exemplo, Do do mesmo mesmo autor, ilustrador, sí. non? E entón, aí ven un pouco incluso os propios relatos. E o que fai é parte de relatos tradicionais galegos, o folclore, un pouco relatos mitolóxicos, por decirlo de algún xeito, E e a partir de aí, el escríbeos tendo sempre como fondo o terror. El dalle unha volta. Dalle unha volta. E aparte, cada un está escrito de distinto xeito, como se non soupese moi ben... Na presentación, José Que Manuel tipo García de- Iglesias di del que di, aquí, faino mediante cada texto de forma distinta, utilizando en cada momento unha técnica diferente, como se se quixese probar a sí mesmo na procura dun estilo particular, para facerse un escritor completo, sólido. E máis adiante di, oxalá que sexa longo e buscador desa necesaria creatividade que este oficio conleva. Tabaré, que é o nome do autor, será quen de facelo. Sí, por eso digo, tanto os textos como as ilustracións ás veces parecen feitos por distinta man, Sí. un pouco por eso, pois polo que di na introducción, que intenta probar distintos Estilos. estilos. Son 12 contos e despois ao final ven un glosario de termos e a min chamoume moita atención, gustoume moito, estaba aquí, termos. aquí, a meiga chuchona, non di, meiga da mitoloxía galega, segundo a lenda, achegábase polas noites para chuparlles o sangue aos nenos e aos anciáns. Estes ían volvéndose cada vez máis delgados e murchos. Cando entrabas na habitación e vías unha mosca enorme negra encima do berce, probablemente se trataba dunha meiga chuchona, pois tiñan o poder de transformarse e de adoptar outros rostros. Tamén se di que lle roubaban a graxa para logo usala en ungüentos e pocións, e agora ven o mellor. Era esta figura a que se lle achacaba a causa do raquitismo. Claro, home, se lle chupaban aí o sangue, normal. A mega chuchona. Eso- Pois xa vedes, unha publicación ben distinta, o que falábamos sempre, Rumores baixo o luar, relatos do lado escuro do folclore, de Tabaré, Santellán Brei, editado por Volanda. Menos amable este libro. Sí, menos amable, pero mellor máis necesario. Tamén. Non máis, porque calquera é necesario. Sí, pero moi necesario, sí. Invisibles, relatos do maltrato de Monse Fajardo, bueno, unha edición de autor. Esta autora xa ten sacado... Matriarcas, un cesto de efectivamente. mazás... E neste caso o que fai é relatar a historia real de 7 mulleres, pois iso, marcadas, perseguidas, non sei moi ben como... Vouche contar unha cousa. Polo maltrato. Eu coñecín a Monse hai moitos anos, e encántame cando as vidas de cada un se separan, non? Encántame o percorrido que levou ela, non? Que non agardaba que o mellor ela, que xornalista, tirase por aí, e encántame todo o que leva facendo nestes anos. Que sí, que moi ben. E bueno, que realmente estas E o bo cousas tamén é pouco que máis ten- hai que contar del. E o bo que ten tamén é que ten o respaldo do lector. A xente gusta o que escribemos de Que Fajardo. pon que hai dúas versións do maltrato, non? Hai a versión na que non te creen e logo está a versión na que sí pasou, pero ti és a culpable por consentir tanto, por caer cunha persoa así, por fallar na relación ata provocar que te mallasen. Escoitas de todo. Cando por fin te atreves a por unha denuncia, pode que el teña un problema, mas ti telo tamén. Título tamén, efectivamente. Utiliza Mons unha cita de María Reimóndez, ao principio do libro, onde di falar do horror e poñer as bases para que non se repita. Por iso, tan importante que as mulleres escribamos, falemos e desafiemos o discurso establecido. E é o que fai Monse neste Invisibles, relatos do maltrato de Monse Fajardo. E agora temos un libro para nenos e nenas a partir de 3 anos, pero ben distinto. Pois sí, é un libro distinto porque pon libro para colorear. Ten o libro, que é o de colorear, ten un CD e ten un DVD. Titúlase Faneca e Longueirón, de viaxe polo mundo. E entón, nesta introdución do que nos falan os autores non realmente, falan como se fosen Faneca e Longueirón. Bueno, pois di que eles teñen unha cámara que só saca fotos en branco e negro. E E que entón a cor... fixeron un percorrido polo mundo, ahora mostranos estas fotos e que agora teñen que poñer pois os rapaces. E incluso lle piden aos rapaces que traten de ser quen de adiviñar onde se compuxeron as cancións que van neste Bueno, e que se te libro. fixas, isto é ilustración, pero no fondo en branco e negro hai algo de foto De real. fotografía tamén, sí. E polo visto, que ainda que non vimos o DVD, Ves por aquí, debe de haber este algún... mar é de verdade,
Sí, debe de haber algún videoclip en plastilina, porque di vídeos de plastilina Bueno, feitos, porque son, si, os vídeos están feitos cos bonecos de plastilina. que é unha oferta diferente, nada convencional, alóxase do convencional, do que hai para nenos tan pequenos, a partir de 3 anos, libro para colorear, CD de música CD e de DVD. música, DVD e o libro Faneca e Longueirón de Viaxe polo Mundo. Tamén tiñamos estes relatos do maltrato que se chama Invisibles, que é outro traballo xornalístico non digo novelado, non, pero Non, porque realmente son relatos reais. son relatos reais, pero sí, non sei, crónica, que crónica, pode ser, efectivamente, é o que mellor explica este tipo de libro, unha crónica de Monse Fajardo sobre o maltrato. Para mí o resume o que ti dixeches. Cando por fin te atreves a por unha denuncia, pode que el teña un problema, pero ti telo telo tamén. E esta revisión da mitoloxía clásica galega da man de Tabaré Santellán Brei, que Rumores baixo o luar, relatos do lado escuro do noso folclore, e que acaba sempre pois, con ese punto de terror, e o texto e as ilustracións, non aparece ninguna, son do propio autor, editado por Volanda. Ata vindeira semana. Ata vindeira semana. Eu formo parte da AXA, como te dixen, en Portugal, desde o ano 2013, colaboro con eles en moitísimos eventos. Ora, a vida a min traime de novo para Compostela, e eu teño ese vacío do que estaba traballando, non? Póñome en contacto con algunhas persoas que teñen esa inquidanza, que gostaban do Seca Afonso, e vexo que teño unha boa acollida, non? E digo, bueno, pues aquí podemos facer un núcleo do Seca e seguir, digamos, con esa política cultural de apoio ao Seca, pero xa dende a Galiza. E utilizar, digamos, ese apoio, esa ponte, non solamente para o Seca, que vai ser ese fondo, sino para ter unha vinculación cultural con Portugal e trasladar a nosa cultura, a nosa música, a nosas artes, a nosa literatura, tamén para Portugal, e digamos de ser así unha especie de ponte entre Portugal e Galiza, pero a través do Seca Afonso. Aí distes un punto forte, dando na María Morena, e que é descoñecido para portugueses e para galegos e galegas. É dicir, estrenouse en Santiago no ano 1972, no Burgo das Nacións, cando este home non coñecía ninguén, cando este home viña cunha guitarra e cantaba, e que a Galicia para ele era desconocida. Máis adiante xa el fala de que a Galiza non fica no miño e que ninguén donde mellor me entenden é na Galiza. Gran Dona Vida Morena, que 2 anos despois iba a ser a canción de reivindicativa do 25 de abril, foi estrenada e presentada na cidade de Compostela no ano 1972. Digamos, é a grande pegada do Seca, que decir, aquí nacín e eu síntome tan galego como o que máis, non? E depois foi un home que a nivel musical todos os, digamos, músicos galegos e sobre todo desa época superon a aproveitar, non? Pero que a nosa vida é política as 24 horas do día. Igual queremos evitar esa palabra, pero a cultura, que non debería ter nacionalidade, é política. E os gobernantes fan política, e quen goberna moitas veces a cultura son os políticos. Ahora non nos podemos dicir que iso non é verdade, iso é certo. É dicir, nós mesmos, para facer cultura, e se necesitásemos axuda de algo, sería aquel político que nos dixera sí ou non. É dicir, eu non podo tirar como se chama, a cultura política, é política. Pero non cabe dúbida que o Seca Afonso tamén está marcado dentro dunha política. José Afonso era un home de esquerdas, é un home que participou no 25 de abril. José Afonso foi un home que sempre estuvo a favor da autodeterminación dos povos, e participou nas distintas, digamos, independencias de Angola, Mozambique, Costa de Marfil, quer dizer, ele estuvo aí. José Afonso foi un home que apoiou ao grupo de militares de Abril, estaba con eles nos seus concertos, é dicir, non podemos negar que fose político. Ora, hai formas de facer política, el fixo esa política sin estar en contra de ninguén, a favor desto. As casas museos tamén collen, como se digo os portugueses, moito bicho, moita polilla, non?
Que decir, temos que darlle vida, darlle forza, que tú día mañá podamos crear unha biblioteca, pero non unha biblioteca do SECA, sí, que este o SECA, que este toda a súa discografía, que este todo, pero tamén que haxa libro portugués, que haxa libro galego, e intentar que dende aquí, e eu, como meu tempo en Lisboa, non podo comprar un libro en galego, nunha cultura próxima, podo comprarlo aquí, e dicir que podamos, digamos, ter unha biblioteca onde un portugués pode ir e ler un libro en galego porque está na sede, nos núcleos distintos de Portugal. E estamos a nada, estamos de Portugal a 500 metros, estamos na Ponte do Millo, pero esa ponte é moi grande culturalmente. O día 26, acto de presentación aos medios de comunicación, que, bueno, que é un acto con moita importancia, pero que non é unha cuestión así moi pública. Depois, pola tarde, en Casa das Crechas, na Vía Sacra, en Compostela, inauguramos unha exposición sobre o SECA, o que foi o que é unha fotobiografía, que eso sí se é aberto ao público. A exposición estará patente desde o 26 de xaneiro, 26 de febreiro, e conta con 35 fotografías sobre a vida e obra do SECA Afonso. O día seguinte, xa comenzamos co, digamos, os pratos fortes. Temos unha palestra na Sentalla do Pixel, tamén en Compostela, onde vai falar o vicepresidente da Asociación Paulo Esperanza sobre unha trilogía de África, Portugal e Galiza, non? E logo un dos grandes platos que escapóxenos un poquinho das mans, por utilizar unha palabra, porque pretendíamos un concerto pequenino e é un concerto que nos vai echar unha grande pegada, porque cando nos puxemos en contacto co público, digo, cos músicos, cos artistas, o sí foi tan grande que casi temos que reducir aquilo que era unha hora, xa vamos a 2 horas e pico, e vai un concerto que vai ser na Sala Malatesta, onde vai estar Nao, Uxía, Cais da Saudade, Luís Fernández, Fallais, donde vai estar a Banda das Crechas, donde vai estar Fondo do Peto, bueno, sin seguir ese orden, dándonos un concerto que creo que vai ser unha maravilla, non? Xa que, home, eu diría que a min Grándola emocioname, faime gritar, pero non é a miña canción preferida, non? Quero dicir, eu teño outras cancións moitísimo máis, non podría fazer aquí unha lista, xa que é unha discografía inmensa, como dirían os portugueses, montes de música reunidas nunha sola voz, e Grándola é aquel porque foi, digamos, ese tema da revolución, e está ligado a eso, pero hai outros temas que son tanto máis importantes, non? Continuamos a falar con Vítor Mosqueira, que é un dos membros de Mofa e Befa. Mofa e Befa volven a Compostela do 24 ao 27 de xaneiro no Teatro Principal. Van representar Cranios privilexiados ou crítica da razón perralleira. Nesta ocasión, Mofa e Befa afonda, porque o seu pai é escribiu un libro de filosofía, pois afonda eso no mundo da filosofía. Vas vestido de monxe en algún momento? Non, sí, estou vendo unha foto aquí. Sí, bueno, é unha cousa así sorpresiva, realmente é o isto que o colo que fai como as camisas antiguas que eran ríxidas. Bueno, pareceume adecuado. Te acabas como os convidados na boda cando acaban ca garabata. Exacto, sí, bueno, acabo sudamos moito neste espectáculo. Canto tempo leva a preparar un espectáculo destas características? Porque este foi rápido, normalmente nos leva máis. Desde que aparece a idea, a mellor pasan anos hasta que facemos. Que están aí, tiñamos que facer tal, entón, logo de repente, aquela cousa. Pero en que momento se lle ocorre a alguén, tiñamos que facer unha cousa das nosas do humor sobre filósofos? Porque son retos, é como o de temos que facer en verso, o século de ouro, Mofa e Befa, que decir, con na vida se te ocurriría. Estiverades en que festival? En Almagro. En Almagro? Sí, era un encargo de Almagro. É un cargo de Almagro. De Almagro, Estrellas en Almagro. Sí, nos encargara a directora, Natasia. Ai, non me acordo. Bueno, a directora do Festival de Almagro. Do festival, sí. Bueno, se non sabedes, o Festival de Almagro, en canto a teatro clásico, é un dos grandes ou gran festival de toda España. Entón, claro, quedarse simplemente con Mofa e Befa, que aparte así como máis coñera, pois está moi ben, son moi divertidos, pero que estes 25 anos e manterse con éxitos de público estes 25 anos é porque detrás hai cousas moi importantes que non sei cantos premios teredes. Acordeime. Como se chamaba? Natalia Menéndez. Natalia Menéndez, a filla de Juanjo Menéndez.
E unha grandísima muller de teatro. Que fora actriz, Fora actriz, Fora actriz, directora... e despois formouse como... Escritora, sí. ten un libro escrito. Despois formouse como directora. Como directora, sí. Pois o que dicía, que non sei se tedes moitos premios, porque a comedia non se premia moito, pero sí que tedes recoñecemento pois, deste tipo de cousas, primeiro do público, que é algo moi importante, e despois, pois eso, estrear en Almagro un encargo do Festival de Almagro. Sí, a verdad, é que estuéramos o ano pasado, o ano anterior, ou 2 anos antes, non me acordo, co Shakespeare. E gustara moito a proposta. Entón, na roda de prensa, Kiko dixo que estaba pensando facer un espectáculo sobre os criados galegos, as criadas galegas en Madrid e tal, no século de ouro, e Natalia dixo, eu quero eso, e así naceu. Todo isto nacía, o sea, a pregunta viña por que ti dicías que este fora un espectáculo relativamente rápido, non? Sí, desde que dixemos, vamos facer algo sobre filosofía, a ver, que filósofos demantemos? Carlos Santiago, que é un gran filósofo aí, pumba. E xa foi, xa se puxeron, son moi competentes, sobre todo os escritores. Aí nos puxemos, sachamos no texto, como decimos, fomos quitando cousas, dándolle ese toque mofa e befa, e Carlos volvía a reescribir e así íbamos, e moi pouco tempo estivemos na Illa da Arousa ensayando No teatro, no auditorio que é maravilloso. E a Illa da Arousa é maravillosa. É maravillosa, pero aparte é que ese auditorio ten un ventanal, non, que se ve maravilloso. Deronos todas as facilidades, portáronse maravillosamente. Fixemos unha preestrea ali. Porque depois estreáchedelo no FIOT, non? Sí, en En Ourense. Ourense, sí, no FITO. No FITO. FIOT e Carballo. Sí, que efectivamente, no FITO. Bueno, moi ben, quedamos gratamente sorprendidos porque sempre se queda, bueno, a ver, esta filosofía, a ver se a xente entra, pero a xente pasa bomba, de verdad, pasa bomba, e nós tamén. Entón, o pai de Mofa e Befa, para adiantarle un poquillo máis a xente, Desiderio Pampena, alcumado Polemón. Polemón. Pois o señor Polemón escribiu un libro sobre filosofía. Si, é un magno traballo, toda a súa obra, non? Un pensamento filosófico condensado aí. Entón, pois, se fala del, da nai, de Mofa e Befa, Sofalina, que tamén era amante da filosofía e admiradora de pensadores, María Zambrano, Simón Weil... E que mala sorte tiveron este matrimonio cos fillos, non? Bueno... Salíronlle non filósofos, salíronlle cómicos, que, bueno, de alguna maneira ten a súa filosofía. Entón, este señor escribira a crítica da razón perralleira e os fillos, Mofa e Befa, van a presentar. Vamos a presentar, é o acto de presentación do libro e a explicación, e facer unha glosa do noso pai, tamén salen parte da familia por videoconferencia e, bueno, sempre salen moitos personaxes, aparte de Descartes, Voltaire, Rousseau, Marx, Ortega y Gasset, porque sempre hai un momento, non sei se viches, cando facíamos románticos, había unha especie de pasarela de escritores románticos e tal. Entón, é unha cosa que sempre nos gustou, non? E que tamén dá esa cousa de fregolismo, de pasar por detrás do biombo cambiando, entra un, sale outro, que é unha das cousas que caracterizan, digamos, a nosa maneira de facer, non? Toda esa historia que tiñades de formación, porque o que sí que hai que decir é que a día de hoxe, grazas a Deus os actores, ou grazas a que a sociedade vai evolucionando, os actores pois teñen onde formarse, non? Hai escolas, moito máis accesible, solamente xa non hai que marchar a Madrid pero sí que nos 90 sí que viña moita xente de fora a facer cursos aquí, a impartir cursos. Sí, a maneira, non? E vos formabades moito. Vos formabades moito. Sí, aproveitabas tamén. Logo, foi moi importante nos finais de... principios dos 90, finais dos 80, fomos a Italia, ao mundo da comedia del arte. Que aí quería chegar eu, a comedia del arte. Entón, claro, ao final, Mofa e Befa son como a revisión galega
ou teñen moito desa comedia del arte. Sí, evidentemente, eso, por lo menos en min tuvo moito peso. Eu estuve ali na Escola Internacional del Attore Cómico, entón, estudiei a comicidade... Que bonito, a Escola Internacional do Actor Internacional del Attore Cómico, que dirixía Antonio Fava, que é un gran comediante dali. E eu estiven e logo arrastrei un pouco o que era o Yomol Tranvía naquela época, Avelino González, Marcos Sorsi, Santiprego, Nuria Sanz. Evaristo non pudera vir, pero, bueno, logo montamos ese espectáculo que se chama Comedia. Comedia, sí. Que direiche que o vamos volver a facer 25 anos despois. Porque de todo xa hai 25 anos. Sí, máis ou menos, non os conto, pero por aí. Algo máis, quizá. Comedia que tiña estreouse como un arlequín, Sí, carte. ese era eu. Era precioso. Era sacado dunha foto miña, e Suso Montero pintárao. Era un cartel maravilloso. Era maravilloso. Está na Cidade da Cultura, na biblioteca. Cando vamos, fainos moita ilusión. Mira, acabaches na Cidade da Cultura. Acabei na Cidade da Cultura. Totalmente burguesado, eh? Sí, totalmente do que ti eras. Vestido con unha máscara, ¿no? Sí. Está moi ben o cartel, porque está inspirado na Gitana Dormida ou algo así, de Rousseau, dun pintor francés, ou ruso, non me recordo agora. E ese traxe de colores. Sí. Sí, no. Pois é o mesmo equipo que fixo aquelo, dirixido por Candi e escrito por Candi. Vamos facer ese espectáculo. E temos... Bueno, primeiro temos que prepararnos, porque aquelo, aparte de 25 anos menos, eran 25 kilos menos. Quixía decir que ten moito de físico. Sí, eu facía arlequino, claro. Que estaba pegando botes todo o día. Hai que poñerse. É así. Pero bueno, a onde quería chegar era eso, que ao final detrás de Mofa e Befa hai moita preparación, hai moita formación, sí. Hai moito que parece que está improvisado, pero que tamén non. o pasades ben en riba do escenario. Sí, no, a improvisación tamén hai, sempre hai. Sobre todo Evaristo, que lle encanta. Pero si hai cousas que ao mellor surxiron e logo se fijan, pero sí que parecen improvisadas. Pero mellor nace nunha improvisación, tamén che digo. Xa sabedes como vai responder? Ti xa estás vendo Evaristo e dis, hai que... Sí, non? Xa sei, que se lle foi o texto, ou a min igual, ou calquera cousa que vai salir por un, pero non me poño nervioso, quero dicir, sei que vamos a salir. Somos Befa. Perdón, me he reído, esas cousas, ou... E non pasa nada. Ou, señora, por favor, no, acabe de falar co móvil, que a mellor é algo importante, sabes, sempre hai un pouco de... Cráneos privilexiados, o novo de Mofa e Befa, que estará en Compostela, no Teatro Principal, os días 24, 25, 26 e 27 de xaneiro. 24, 25, 26 e 27 de xaneiro, Cráneos privilexiados, ou a crítica da razón perralleira, o novo espectáculo de Mofa e Befa. Despois irán a Vimianzo, a Coruña, a Rianxo e a Darousa, pero eses días do 24 e 27 de xaneiro, aquí en Compostela. Antes de marchar, como van os tomates? Bueno, non hai tomates hasta, claro. Pero xa teño as plantiñas no semilleiro, xa as teño. Porque botaron raíz sin querer ali, entón dixe, a ver se aguantan. E xa os plantei en inverno e os teño na galería ali, mimado aquelo. Vas a ampliar produción? Vou ampliar produción, tuve moitos kibis este ano. O kibi dase moi ben aquí, Sí. Moi ricos. Non moi grande o mellor, pero... Non, é pequeniño, pero moi sabroso, Xa vos traerei. Bueno, cando queiras, Bueno, ten que ser en noviembre do ano que claro, temos tempo. Vítor, vémonos no teatro. Vémonos no teatro. Por lo menos veredes mamín, eu a mellor cos focos non vos vexo, pero vale a pena vir, que é moi divertido. Eu non sei se dicirche 25 anos máis, pero, bueno, de vida sí, polo menos, pero... Sí. Do que sexa. Hai que estar. Hai que seguir facendo cousas. Hai moito que facer. Moitísimas grazas, Vítor. Grazas a vos. Cráneos privilexiados, 24, 25, 26 e 27 de xaneiro estarán no Teatro Principal, o novo espectáculo de Mofa e Befa, que non é outra cousa cunha visión maravillosa e divertida da filosofía. Non a perdan, do 24 ao 27 no Teatro Principal. Nos marchamos, continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.